Kiwi Atlántico leva máis de 3 anos traballando nun novo proxecto, chamase Galileo e consiste na transformación de froita en petiscos deshidratados. Detrás del hai moito traballo de investigación coa base de aproveitar todas as froitas consideradas non comerciais. Este é un proxecto que o que buscamos é facilitar o ecosistema galego, é dicir, aquí parte de aproveitar os excedentes alimentarios, esa froita non é comercial, que por desgracia cada vez parece que hai máis, é un problema que temos que atacar, pero que queremos tamén é con esta tecnoloxía ofertar a todo o ecosistema, como decíamos, galego de alimentación, porque aquí temos moi bo produto. A transformación da froita conseguese a través da liofilización. Que o que facemos é conservar as propiedades orixinais do produto, ter unha potenciación do sabor, que probamos os snacks, a resposta que temos de todo o mundo sempre é moi positiva, e sobre todo tamén dar unha vida útil a ese produto. Entón con eso conseguimos xerar novos hábitos de consumo, que eso tamén é outra cousa que temos que pôr moito en valor. Este xoves a empresa amosoulle o proxecto a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, puxo en valor iniciativas como esta que dinamizan o rural. Destacou tamén a importancia de aproveitar recursos como as froitas que se descartan por cuestións de tamaño ou estética. Eles buscaron esa saída e iso, bueno, pois é beneficioso dende o punto de vista medioambiental, dende o punto de vista social e tamén dende o punto de vista económico, porque supón maiores ingresos e un valor engadido, pero dende o punto de vista medioambiental supón un antes e un despois. Porque indicou a conselleira, un terzo da produción non chega aos lineais de venda, de aí a importancia de proxectos como este. Isto vai perfectamente alineado co plan que este ano sacará adiante a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente, que é para previr o desperdicio alimentario. Si non é por iniciativas deste tipo, ao final acábase convertindo nun residuo e iso non é bo dende o punto de vista medioambiental. Na visita ás instalacións, o alcalde de Ribadumia felicitou a empresa polo traballo que están a facer e que sitúa o municipio na vanguarda do sector. Porque o sector primario necesita precisamente que se engada valor añadido ao produto. Este proxecto precisamente que vai a engadir ese valor añadido, non? Digamos que todos os posibles excedentes, entre comillas, que tampouco teñen que ser así, pois de alguma maneira se van a reutilizar e polo tanto se van a poñer en valor e polo tanto se van a poñer no mercado, non? E aparte conservando precisamente todas as características propias de cada un dos produtos. Polo tanto, noraboa por este proxecto, porque